Ademais de agradecer o compromiso dos profesionais do mar que seguiron a traballar durante esta crise como actividade esencial, o encontro serviu para facer balance das medidas adoptadas pola Administración galega en materia de pesca dende que se decretou o estado de alarma. Fixemos o balance, como ben digo, de todas as actuacións administrativas que tuveron que ver con esta actividade, dende aquelas primeiras circulares donde puxemos un protocolo a disposición de todos os armadores e tamén das lonxas ante a ausencia de protocolos claros do Ministerio de Sanidade e tamén lles trasladei cuáles foron as nosas peticións ao Goberno do Estado á hora de diseñar o novo Fondo Europeo Marítimo da Pesca. Neste sentido, si ben agradecemos o esforzo que se fixo dentro da Comisión Europea por intentar flexibilizar ao máximo as posibilidades de acceder ás axudas deste fondo por parte de todos os componentes do sector marítimo pesqueiro, eu voto en falta un compromiso maior por parte do Estado á hora de poder compensar esas axudas a aquela flota que estuvo operativa durante toda a pandemia e que, sin embargo, por a caída de precios que se produxo como consecuencia de estar prácticamente pechado o canal Oreca, que estuveron máis ben perdendo cartos, é dicir, a rentabilidade que obtiñan por o seu traballo moitas veces non lles chegaba nin para pagar os custes de explotación. Ante esta falla de compromiso a que alude a conselleira por parte do Goberno Central, a Xunta traballa na publicación dunha orde para compensar as perdas da flota que mantivo a actividade. Durante a reunión analizouse tamén o conflito existente entre percebeiros e bateiros pola extracción de mexilla. Rosa Quintana destacou a disposición de ambas as súas partes para chegar a un entendemento. Todo o sector bateiro como o sector percebeiro de chegar a un acordo que permita traballar os dous sectores, entendendo que nin os bateiros necesitan o percebe para poder desenvolver o seu cultivo, nin os percebeiros necesitan a mexilla porque non teñen onde comercializala, senón única e exclusivamente para os bateiros. O ánimo que estou vendo é dese acordo definitivo. Mentres tanto, dende a Consellería traballan na delimitación das zonas máis conflitivas para evitar novos enfrontamentos.